1:24, continuamos en Hoy por Hoy Vigo na radio. Aquí estamos na radio como cada martes, tamén estamos na tele nesa entrevista dual que estamos a facer agora mesmo en directo. Estaba falando eu con Roberto Mera, non de Ponteareas, non de xestión municipal, que sabe moito e que coñece precisamente todo o que o traballo nesa vila importante da nosa área metropolitana, senón de historia, de como un político como Roberto Mera pode facer ese traballo de decir teño que seguir investigando, teño que investigar, teño que coñecer máis en profundidade aquelo que o meu avó me contaba dese tío bisavó meu, de Alejandro Viana. 20 anos, 2 décadas traballando e isto non parou, porque me dicía antes xusto cando estábamos a falar que aínda onte segue a toparse máis e máis cousas da figura de Alejandro Viana. Agora recollido nun libro, ese traballo, esa labor de investigación de Roberto Mera, que está aquí con nós. Hola, Roberto, que tal? Moi boas. Hola, moi bons días. Bueno, pois, en primeiro lugar, como se che ocurre dicir, teño que seguir investigando, porque como te tocaron a tecla? Quen foi? O teu avó, pero como dixeches un día? Non, isto teño que poñerme eu aquí arreo. Bueno, en realidade formaba parte da familia, en particular da vida do meu avó, a referencia ao que el chamaba o tío Alejandro, non? O que pasa que durante a miña infancia e adolescencia, pois, simplemente era unha referencia moi vaga do tío Alejandro, que fora deputado, entón era como un orgullo na familia, e que ademais morrea en México. Pero non había máis información, non se adxetivaba deputado de que, nin por que rematar a súa vida en México. E xa moitos anos despois, cando un xa colle unha formación política e histórica, pois un día, de casualidade, pois casei os datos, non? Dixen, deputado en México, xa cando un sabe que México foi destino dos exiliados, e preguntei ao meu avó, que me confirmou, claro, sí, que efectivamente fora deputado republicano no ano 36 por Frente Popular, e que rematara a súa vida en México como consecuencia do exilio. E a partir de aí, tiña el algunha información, algún recorte de prensa, onde se facía un pequeno esbozo da súa vida moi básico, pero suficiente como para ver que había materia para investigar e para indagar na vida do meu tío bisavó, porque de primeiras parecía que efectivamente podía ter moito interese. Nunca pensei que fora a ter tanto interese que... É que ten moitísimo, Alejandro, non? Cando un empeza a ver o que ti contas e o que foi, o que supuso, pois chama moito a atención, pero en primeiro lugar a implicación xa antes do que fixo, que falaremos agora deste Schindler pontareano e vigués, claro, cando un ve esa trayectoria tan viguesa que me estabas a contar, creo que compartas tamén cos ointes de Radio Vigo e cos espectadores de Televigo, para coñecer unha figura que tiña que estar, pois seguramente máis posta en valor, non? Pois sí, o traballo de investigación comprende toda a súa vida. El naceu en 1877 en Ponteareas, pero con 14 anos veus a vivir a Vigo. Seguiu mantendo a súa relación con Ponteareas, por razóns sobre todo familiares e incluso profesionais, pero realmente se convertiu, digamos, nun fillo adoptivo de Vigo e, ademais, se convertiu nun viguista, non? De feito, en moitas intervencións, moitos artigos del en prensa durante o primeiro terzo do século XX, sempre falaba de Vigo e do seu desexo de convertir Vigo nunha gran cidade próspera, nunha cidade moderna, e, efectivamente, foi durante toda esa etapa da súa vida, hasta o ano 36, que non é a parte que se aborda no libro, o libro está centrado do 36 en adiante, pero nese primeiro terzo do século XX foi un personaxe moi relevante da vida política, social e económica de Vigo, no ámbito empresarial, foi directivo da Unión de Fabricantes de Conservas en Vigo, representante dos exportadores do Porto de Vigo, no ámbito, digamos, máis social e incluso político, foi cofundador del Pueblo Gallego con Portela Valladares, o seu primeiro conselleiro delegado, foi teniente alcalde con Gregorio Espino, era o motor do goberno de Gregorio Espino entre o ano 23 e o ano 26, fundador do Ateneo, presidente do Círculo Mercantil, presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo no ano 35. Todos os palos da baralla. Era realmente un personaxe dos máis relevantes. Calquera que repase a historia de Vigo no Faro de Vigo e no Pueblo Gallego, que eran os dos xornais principais nese terzo do século XX, mirará a figura de Alejandro Viana case omnipresente, a pesar de que el non era unha persoa que lle gustara moito o protagonismo público. Sin embargo, a súa iniciativa, a súa presenza en todo tipo de accións sociais, económicas e políticas, pois evidentemente lle deu esa presenza pública. Foi deputado no ano 36 por Izquierda Republicana, o candidato máis votado en Vigo, ademais, nesas eleccións, e era presidente de Izquierda Republicana, o Partido da Hazaña, a nivel provincial de Pontevedra.
Iso foi hasta o 36, unha vida intensa. E que até aí xa é unha vida para, por exemplo, en Vigo, na área metropolitana, incluso na provincia, para ter en conta, para poñer en valor. Sí, por suposto. E agora entra a segunda historia na que Roberto Mer estivo traballando moitísimos anos, que é unha pasada, Roberto, non? Sí, un pouco de película, non? Moita xente di que é unha historia e está basada en feitos reais, é dicir, non hai nada inventado. E de película vista agora, realmente na perspectiva seguramente del no momento que tivo vivir, iso foi un drama, non? Unha tragedia. Pero, efectivamente, na investigación, toda a parte relativa á etapa en Vigo, Ponteareas, está moi ben documentada, hai moitas fontes, toda a información posterior do 36 en adiante está moi dispersa, foi moito máis complexa. A topala ainda así foi inxente, non? É dicir, o rastro documental que el deixou foi moi potente, era deputado durante a Guerra Civil, se mantivo sempre en España ata as últimas cortes que se celebraron en Figueres poucos días antes de escapar xa para Francia, pero logo en Francia, a pesar de que el xa tiña 60 anos naquele momento, tiña a súa vida arreglada, podía marchar para México perfectamente e refacer a súa vida, tiña unha posición económica moi boa, despois de toda esa vida de negocios e emprendedor en Vigo, e, sin embargo, decidiu quedarse en Francia e aceptou as responsabilidades que o goberno no exilio lle encomendou de poñerse ao frente dunha organización que se encargaba da axuda aos refuxiados, a todos esos centos de miles de refuxiados que cruzaron, que estaban en praias confinados, que había que atendelos, que había que dar atención sanitaria, roupa, alimentación, pero tamén especialmente o que foi máis chamativo nesa época e que do que hai, digamos, máis recordo subente en moita xente, que é o tema da evacuación de miles de refuxiados, sobre todo os que corría máis perigo, que había que sacarlos de Francia e leválos sobre todo a América para refacer as súas vidas, e incluso para evitar o risco, sobre todo cando xa se produce a Guerra Mundial e os alemáns entran en Francia e que supuña un risco real para moitos deles. A invasión dos nazis de Francia que complicaba moito máis a presencia de moitos deles, non? De milleiros de El foi o encargado, estuvo frente da organización de todos os embarques cos que saíron aproximadamente 17.000 refuxiados entre o ano 39 e o ano 40, algúns dos embarques moi coñecidos, donde Viana, no porto de Burdeos, está, por exemplo, con Pablo Neruda, organizando a viaxe do Winnipeg a Chile, e todo iso foi unha etapa moi intensa, moi pouco tempo, pero logo xa se ve alterada pola invasión dos alemáns, e aí xa, se xa era unha historia épica, a partir de aí se converte en moito máis épica toda a Odisea, cando hai un intento de secuestro, no momento que se secuestra a diferentes dirixentes políticos, ao presidente da Generalitat, de Companys, a outros dirixentes que son secuestrados e enviados a España, onde son executados, entre eles un paisano de Viana, José Antonio Fernández Vega, que ten un reconocimiento en Ponteareas, o doctor Fernández Vega. Él, afortunadamente, recibe unha confidencia, está todo explicado en primeira persoa por él en cartas, e conseguiu eludir ese intento de secuestro. Claro, porque supoño que para os nazis, falas tamén pois esa conexión coa falange, non? De aquí algo está a pasar para que milleiros de persoas estean a escapar. E aí entra pois a Gestapo, os nazis, a falange, seguramente buscando a Alejandro Viana. Sí, entre o ano 39 e 40 xa os servizos secretos franquistas estaban operando en Francia, xa España franquista estaba recoñecida xa por o goberno francés, e había xa unha certa presión sobre as autoridades francesas para recuperar eses bens, eses recursos económicos que estaban utilizando no goberno do exilio para apoiar os refugiados, pero tamén para que se lles entregara, se extraditara a responsables políticos a España. Xa a partir de xuño do 40, cando os alemáns chegan a París, e xa, digamos, a desbandada e o caos absoluto, aí xa a complicidade absoluta xa por parte tanto dos alemáns, dos servizos secretos franquistas e tamén do goberno colaboracionista francés, e a partir de aí, todos os refugiados que siguen ali teñen que esconderse. Viana é un deles, escóndese depois dese intento de secuestro, agardando a ocasión de poder marchar en barco. Consigue ao final, e esa saída en barco que se supoña que o levaría en 15 días a Bos Aires, se acaba convertindo nunha nova odisea e nunha nova aventura por diferentes circunstancias. Efectivamente, casi un ano por África, en Senegal, en Dakar, onde estiveron vivindo no barco durante 5 ou 6 meses, logo de novo en Marrocos, e onde ele volve a ter a oportunidade, curiosamente, de volver a actuar en apoio e defensa dos refugiados, repartindo recursos económicos entre os pasaxeiros, xestionando os visados para sair finalmente de Marrocos rumbo a México, etc. Algo tiña que ter para, como ben dicías, unha persoa que tiña a vida resolta ou que podía dicir, bueno, nun contexto fastidiado porque estaba no exilio en Francia, podería ir ao exilio a México, non, voume facer cargo do servicio de evacuación de refugiados españoles.
algo nos di da personalidade, da bonomía de Alejandro Viana. Xa na etapa de Vigo se pode tamén observar en moitas cousas. El era daquela burguesía que teña un compromiso social, é dicir, a xente moi adiñeirada, el tiña unha fortuna realmente, pero unha fortuna conseguida depois dunha trayectoria dun home feito a si mesmo. É dicir, el viña dunha familia moi humilde de Ponteareas, abriuse paso en Vigo nunha etapa onde Vigo despegaba industrialmente, económicamente, e efectivamente xa nesa etapa demostrou con moitos feitos a súa empatía cara ás clases máis menos favorecidas, o seu apoio en cuestións como iniciativas como a Casa da Caridade en Vigo. A elle fixeron varias homenaxes nos anos 30, a él e ao Dr. Corval, que era íntimo amigo dele, o médico dos pobres, eran os dous íntimos amigos. Homenaxes onde se recadaban fondos e eses fondos el os destinou a constituir unha fundación de apoio á infancia en Vigo. Xa era unha persoa que tiña un sentimento e un gran corazón, por decirlo así, e efectivamente, cando se marcha a Francia, o demostra, porque poidendo, ninguén lle va a reprochar que se marchara a México, que como fixeron moitos outros para refacer a súa vida. Decidiu asumir esas responsabilidades, pero máis sorprendente... E sacrificando a súa familia, claro, porque lonxe da súa muller case un ano e pico, non? Non, os 3 anos da Guerra Civil, depois todos esos anos ata que chega a México, e depois ainda tivo que agardar en México varios anos máis a que chegara. Estivo separado da súa muller 11 anos, ata o ano 47. E realmente o máis sorprendente é que cando os alemáns chegan a París o 10 de xuño do ano 40, ele escapa a Burdeos, como moita parte da poboación. Tamén Juan Negrín, o presidente da República no exilio, e outros dirixentes políticos. En Burdeos, ele é capaz de fletar con outros dirixentes do servicio de evacuación un último barco, o Cuba, que sae o 19 de xuño con 500 refugiados, moitos deles empregados do servicio no que el traballaba. El non marcha, el ali reparte pasaxes, xestiona visados en Burdeos, xa con bombardeos dos alemáns sobre a cidade. Pero el non marcha. Ao día seguinte, Negrín e outros dirixentes, Casares Quiroga, outros dirixentes, os que el xestionara a hospedaxe ali en Burdeos neses días, que tamén está documentado, deciden finalmente marchar, porque a situación é crítica, e aconsellados polo embaixador de México, embarcan con identidades falsas, con pasaportes chilenos, nas adegas dun barco grego, e el decide quedarse igualmente, e nunha carta explica que cando foi ocupado polos alemáns, Burdeos decidiu ademais quedarse porque consideraba que a súa obriga era seguir axudando os refugiados. Ese foi o motivo que o di expresamente polo que se quedou ali, sabendo que estaba arriscando a súa vida, como así foi, porque pudo ser secuestrado e executado perfectamente. Arriscouse ao final para nada, porque realmente non pudo aí axudar a ninguén máis, tivo que acabar escondendo. Pero na súa cabeza estaba que igual podería seguir axudando a xente. Era un pouco que aplicaba esa máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco, non? Entón, mentras ali seguira vendo xente que pudiera precisar axuda, el decidiu quedarse, non? Que demostra tamén unha gran valentía e un gran compromiso, non, cos demais. Falando desta persoa, que eu recomendo a xente que merque o libro de Roberto Mera, de Belagua Edicións, porque para coñecer un pouco máis en profundidade esta historia, que a verdade é que de película, a historia de Alejandro Viana, eu che preguntaba, e non está recoñecida esta figura aquí na nosa cidade, na área metropolitana, na provincia, en Galicia? É moi chamativo, non? Moi chamativo, sí. Non ten ningún recoñecemento oficial. É certo que dende o ano 75 para cá, o único que eu atopei referente a Alejandro Viana, máis da unhas referencias bibliográficas moi básicas, porque foi deputado, pero pouco máis, do seu traballo, a súa etapa no exilio en Francia tan importante, prácticamente nada. O único unha reportaxe no Faro de Vigo nos anos 90 de Gerardo González Martín, nestas crónicas sobre a historia de Vigo, donde sí facía referencia a ese papel que tivera en Francia de unha forma moi esquemática, moi básica, pero máis nada. É dicir, é un personaxe que o exilio supuxo que quedara sepultado no silencio por completo e esquecido por completo na cidade. En libros de historia de Vigo publicados nas últimas décadas, donde non aparece prácticamente nunca ninguna referencia, e de aparecer algo, unha referencia moi vaga, unha cuestión donde, pues, efectivamente, non se pode obviar que tivo certos papéis relevantes en Vigo, non? Pero totalmente esquecido. Eu nos últimos anos publiquei algúns traballos en revistas, en algunhas publicacións de tipo cultural e histórico, e agora, pues, efectivamente, o que pretendemos co libro é popularizar a súa vida, a súa biografía, sobre todo o papel que tivo heroico nesa etapa tan complicada. Tive que facer un traballo que espero que teña conseguido, en todo caso terán que opinar os lectores, de convertir o que era un traballo académico moi denso, sintetizalo por un lado, para facelo asequible en canto ao seu volumen, e logo
fuxir, digamos, dun estilo moi académico e aburrido, porque eu non quero que o libro sexa un libro para poñer nunha estantería, sino que se lea a historia. A sorte que tiven non é tanto mérito meu como os materiais que atopei, e é que teño moitísimo material de correspondencia del, de escritos del, ou de correspondencia de outras persoas, ou de memorias de exiliados que escribiron as súas propias memorias, as súas autobiografías, donde fan referencia a Viana porque tiveron a oportunidade de, ou porque Viana foi quen o sacou de Francia, non? En moitos casos salvoulle a vida a Alejandro Viana, claro. E iso é o que permite que no libro eu fale o mínimo posible e que falen os personaxes. E entón está estruturado de unha maneira dinámica que parece realmente unha novela, non? Donde hai moito aparentes diálogos que están construídos en base a esas informacións e documentos. Hai unha cuestión moi simplificante do que estou dicindo, que é cando el chega a Burdeos, a información que obteño do que fai en Burdeos está recollida de un libro que son as memorias de López Barrantes, que era o expresidente do Banco Exterior de España, a que en Viana lle dá hospedaxe, lle dá pasaxes para coller o barco, lle consigue os visados, e entón este home conta como chega a oficina seria, como se encontra con Viana, o que Viana lle conta, o que di ali, o que hai que facer, e aí nos ilustra, se non chegase por esas memorias non sabería que foi o que pasou en Burdeos con Viana neses momentos, neses días críticos, non? Chama a atención moito porque agora que se fala afortunadamente de novo da memoria histórica, non? Falábamos antes, Roberto, pois non, cando estaba o bipartito, non, esa idea da illa da memoria, convertir a San Simón, que para recuperar precisamente que a xente coñeza o que ali aconteceu, non? Que iso é moi importante. Están as irmás Touza tamén, non? Que o noso querido Guillermo Touza coñece moi ben esa historia en Ribadavia. Estemos un pouco no olvido. Agora está de Alejandro Viana, e xa que se utiliza mucho o alcume de o Schindler ponteareano, pois claro, en Cracovia hai un museo na propia fábrica de Schindler, ou eu comentaba en Riga que hai tamén pois a unha figura que chaman o Schindler letón, un museo propio falando dunha persoa que non salvou a tanta xente como 17.000 persoas coa súa acción. É moi chamativo, dá un pouco de mágoa, non? Que non só que non estea recoñecida cunha rúa, por exemplo, na cidade, senón que non se poida traballar nese aspecto da memoria histórica. Hoxe en día hai un consenso amplio no sentido de que en España hai unha anomalía no que foi, digamos, a transición e o pasar dunha ditadura a unha democracia, justamente que se manifesta nesta cuestión, neste aspecto, non, da memoria histórica, que ainda a día de hoxe se está empezando a abordar, e non sin polémica, non? Que é o máis sorprendente, non? Despois de tantos anos, cando é algo que xa se debía ter feito hai moito tempo, se debía ter restaurado a memoria de todas estas persoas, etc. Cando dicías o de Schindler, recordaba agora o que me comentaba outro día un amigo historiador que dicía, bueno, en realidade non é que Alejandro Viana sexa o Schindler galego, en realidade Schindler debería ser o Alejandro Viana alemán, porque a historia de Viana é anterior a Schindler, claro. El foi anterior, non? Sí. E é certo que, a diferencia do que acontece en España, outros países, en Portugal hai o Schindler portugués, Eurístedes de Sousa, en México Gilberto Bosques é o Schindler mexicano, que por certo actuaban co paraguas diplomático, porque eran diplomáticos en Francia e por lo tanto teñan unha certa protección dende o punto de vista institucional e político dos seus países, dos seus estados, non? Cando Viana estaba en situación totalmente diferente, tanto así que Viana e todos os seus compañeros dese servicio estaban investigados pola xusticia francesa durante todos eses 2 anos que estiveron exercendo ali esa actividade en a favor dos refugiados. Por lo tanto, sí que hai unha anomalía e, bueno, traballos como este poñen de manifesto a necesidade que hai de recuperar esta memoria. No libro hai un personaxe que queda opacado por Alejandro Viana, que é Pastor Candeira, un veciño del de Pontareas, que era tamén deputado provincial en Pontevedra, que o acompaña durante a guerra, no exilio en Francia. Está tamén con el, codo con codo, organizando desembarques, etc. Seguro que hai dúcias, centos de persoas con vidas que paga a pena que se recuperen e se coñezan canto antes. Pois Alejandro Viana, de Belagua Ediciones, o libro, a labor de investigación, e agora tamén con ese toque dunha persoa que coñece moi ben esa historia no persoal e tamén nesa labor de investigación
en Vigo, en Salamanca, en Madrid, en Francia, en Portugal, en México, que levou uno a facer este libro que paga a pena achegarse a historia de Alejandro Viana. Roberto Vera, moitísimas grazas, e nada, como xa me dixeches antes que hai máis datos, pois a seguir, non? Isto, xa que levas 20 anos, agora non podes parar. Eu meu desexo agora mesmo, ao marxen de que este libro pois poda ser leído por a máxima xente posible para que coñezan a vida, porque para min escribir este libro foi resucitar ao meu tío bisavó, foi como resucitar a unha persoa que estaba morta, pero morta con mayúsculas. O meu desexo no futuro é tamén poder publicar o que é a etapa relativa a Vigo, que, aínda que non sexa de tanto interese xeral como pode ser esta outra, sí que para Vigo e para Ponteareas creo que convén recuperalo e coñecelo, porque tamén foi bastante sorprendente o que fixo durante esa parte da súa vida. Roberto, moitísimas grazas por acompañarnos. Grazas e parabéns. Imos facer un alto e de seguida retornamos na radio, que temos que falar con Agustín Vigo, que, bueno, por WhatsApp hai todo tipo de timos, estafas 4.0, e hai que estar cun ollo, porque senón isto é moi complicado. Así que nun instante con Agustín Vigo. Ata agora.